Cambados continúa involucrándose na loita de Merche Álvarez para conseguir a financiación necesaria para poder costearse o seu tratamento en Corea do Sur. A vila apoiará unha iniciativa da cambadesa para realizar unha gala solidaria para apoiar a súa loita. Esta gala vai ser unha gala solidaria que se vai celebrar o 24 de setembro, que é o día do Santo de Merche, o día das Mercedes. Vai se celebrar aquí no Auditorio da Xuventude e coa finalidade de recaudar fondos para esa viaxe que mencionábamos antes a Corea a recibir o tratamento. Os artistas que participan son, como decía, artistas que o fan de forma altruísta e solidaria. Na gala, que terá lugar o sábado 24, actuarán Jorge Casal, Dous na Fronteira, Pepe Cacabelos, Carmela Anxo e Marián, dirixidos por Pablo Piñeiro. Pues un honor, como siempre, que al final que la asociación cuente conmigo, que este concello nos reciba de una manera tan increíble desde hace tantos años, pues para mí es un lujo, un honor, siempre que puedo venir vengo y para mí pues ya digo que es todo un regalo estar aquí. A cambadesa agradeceu o apoio recibido e agarda poder acadar a financiación necesaria para poder continuar cun tratamento que xa lle deixou notables mellorías. Teño momentos, pero me atopo físicamente ben. Ainda o corpo non me empezou a pedir esa dosis de recarga, eso quere decir que vamos ben, que podo estiralo un pouquiño, pero eu creo que para un mes vou poder recibir esa dosis. A gala ten un custo de 10 euros e as entradas poden mercarse na oficina de turismo, na Casa Mariñeira ou no auditorio o propio día no despacho de billetes. Coa entrada, ademais, recibirase un cartón do bingo e durante o evento terá lugar diferentes sorteos.